Ola, chamame Claudia, eu nací en Uruguai, pero levo un tempo já aquí en Galicia e agora estou vivindo na Puebla do Caramiñal. A tua familia galega ou... Non, a miña familia, bueno, a miña filla que si naceu aquí en Pontevedra, pero o meu marido tamén é uruguayo. Non tens familia, o sea, sodes emigrantes aquí, non? Sí, por parte del sí, el ten familia aquí, a miña non. Canto tempo levas? Levo máis de 10 anos. Eu podría falar un pouco mellor, pero non teño a costume de falar galego en casa. En que falas? En uruguayo, non? Un uruguayo, no, ahora se perde un pouco tamén, pero así falo en castelán, un pouco con galego coa miña filla, pero non temos a costume de falar castelán. E por que estás aquí? E estou aquí porque gústame, a verdad que gústame o galego, desde que empecé a facer os cursos, cada vez gústame máis, e penso que é necesario, porque agora tamén quero preparar a suposición e necesito, penso que é necesario porque al vivir aquí, para sentirme máis a gusto e para comunicarme mellor con todos, penso que é necesario que o saiban. E que é o máis difícil para ti, que é o máis difícil do galego para aprender? O máis difícil tal vez sexa falalo, porque como non falo pouco, custame un pouco, pero bueno, a vergoña ya fun perdendo un pouquiño. E bueno, referido aos cursos, non me parece que sea difícil, é bastante doado. Si tes a costume e a posibilidade de poder ir, eu recomendo que a xente vaya ás clases, porque axuda moito. En que circunstancias falas galego? En que circunstancias? Cando estou cos amigos. Na casa non, pero porque teño as miñas amistades tamén son aquí, son galegas, aunque eles ten por costume tamén empezan a falar en galego, pero despois cambian ao castelán, que riños con eles e digo que non, porque tal vez porque así obligadasme a mí a falar en galego. Nesas circunstancias. Agora tamén, como ya síntome un pouco mellor na fala, máis solta, entonces ya cando vou a mercar ou así, procuro, cando vou a un establecemento, calquer sitio, intento falar en galego, aunque sei que me equivoco, pero tamén dos erros se aprende, entón. Así, visto dende fora, desde unha persoa que non ten nada que ver co galego e que de repente o ten que aprender, que pensas que moita xente que vive en Galicia o deixe de falar? É complicado esa opinión. Non sei, porque creo que ten que salirte de dentro, de que como me pasa a min me apetéceme, gústame, entonces o fago. Entonces, eu que non son nativa de aquí e vos que si o sodes, penso que sería unha cosa que non se debería de esquecer, que te la obriga de facerlo, ¿no? Continuado. Entonces, non sei, porque tamén é un pouco tamén do momento, das cosas que te obrigan, de todo un pouco, ¿no? Da política e todo que te exixen. Entonces, influen moitas cousas, supoño. Que pensa da xente que pensa que a xente de fora, o sea, que en Galicia non se debe obrigar a falar en galego porque a xente de fora ou os nenos lles pode resultar difícil, que sería todo máis fácil con unha lingua? Eu creo que non, porque máis cando son nenos que son como esponxas e collen todo, eu preferiría que eso, que de nenos ella estivera como está agora na escola, o galego, o castelán, cuanto máis conocimientos, desde nenos, desde pequenos, mellor, para desenvolverse despois mellor. Despois de, como pasa a min agora, que despois de maior, para aprendelo, gústame máis. E penso que é unha cosa que non se debe de olvidar e que hai que facer o intento e as obrigas, que pasa que as obrigas non les gusta a ninguén, pero dando os medios para que a xente se sinta ben e poder acceder a esas cousas, eu creo que é iso, non? Animar a xente de outras maneiras tamén para poder acceder a lingua que tamén é unha parte de nosa identidade, non? Máis de vosa que miña, porque eu non nací aquí, pero ya síntome galega de adopción, entón. E a túa filla cantos anos ten? 10 anos. 10? Que tal co galego? Ben, claro, como eu teño na escola e tamén non teño problema. Antes ensinábame ela a min, agora como enseño un poquinho máis, xa axudo a ela.
E cos das amigas e por aí fala galego ou os rapaces? Na escola non escoito que, polo menos na miña zona, ali na vila, non escoito que falen moito entre eles. Pero depende tamén, porque tal vez sexa un pouco porque miña casa non falamos moito galego, pero se na casa de outros nenos dos seus amigos si o falan, a veces depende de con quen este. Claro, sin problema ningún. Sí, fala sin problema, sí. O sea, que era esta pacelga 3 e 4 Sí. A ver.